Como a todos os días 5 de cada mes en Chantada celébrase a feira, pero a de hoxe, a do 5 de xaneiro, tamén chamada de Reis, ten fama de ser a mellor do ano non só en Chantada, senón en toda a comarca, así que saímos ás rúas para ver como se desenvolvía esta xornada. A quen primeiro nos atopamos no camiño foi a un grupo de animación troula, que pasou durante toda a mañá polas rúas de Chantada. Unha actividade que organizou a Aich e que non deixou indiferente a ninguén e tampouco a nós. ¡Feliz ano! ¡Feliz ano a todos, sabes! Bueno, nos seguimos de compras. ¡Continuamos! Estamos aquí de compras en Chantada no día de Reis. Imos facer unha entrevista a persoa máis peculiar que temos aquí en Chantada. Rufina! Ven pa aquí, Rufina! Ven pa aquí! É que está bailando, Rufina. Está bailando, pues señora. Rufina, que ves a facer aquí? ¿Qué vimos a facer? Sí. Bueno, pues vimos a felicitar o Nadal a todo o mundo de parte da Federación de Comerciantes aquí de Chantada. Ou sexa que, felices festas e felices Reis! Bueno, dale, a comprar moito! Bueno, a todos, ata logo! Non moito frío, sol e animación nas rúas chantadinas, así que todo facía prever que a feira de hoxe ia ser un éxito. Alrededor de 120 postos instaláronse pola avenida Xoán 23 e na Alameda ata o mercado Gandeiro. Moitos postos onde se podía topar de todo, froita, produtos derivados do porco, música e sobre todo roupa e calzado. Paseamos tamén polo cantón e rúas contiguas a esta praza, onde se soen instalar os vendedores locais con produtos da comarca como verduras, cebolas, queixos, mel e outros. Ao redor das 12 da mañá, moitos veciños e visitantes paseaban por estas rúas da Vila do Asma. Uns compraban, outros miraban e os máis pequenos pensaban nos reis. Escribiches a carta? Pois eu pedinlle un castillo de Playmobil e un reloj. E portácheste ben? Sí. Ou sexa que contas que che traigan o castillo e o reloj? Eso. Bueno, Máis cousas. pois habrá que esperar a mañá para abrir os regalos e a ver si... Eso. Oh, mío. Coño o teléfono, vai, por favor. Un pouco máis tarde chegámonos ata algúns dos postos ambulantes para preguntar como fora a mañá. Pois hoy está moi floja. Na feria que a dá un bajón bastante. Sí, porque ten fama de ser unha das feiras máis grandes do ano. Sí, hoy sí. Hoy era la de la fuerte, la del año mala, que se vendía algo más. También por el tema de Reyes y todo eso. Pero bueno, se notó bastante hoy. A crisis parece que afecta a todos los bolsillos, ¿no? Bastante mucho. Lo que se ve ahora en general, bastante. Nosotros fuimos aguantando algo todos estos años atrás, pero llevamos desde el verano para acá que se nota. Notas incluso nos povos máis pequenos. Sí, ya te digo en aldea, porque muchas veces vamos a aldeas así, no, yo me refiero a capital, sino pueblos más pequeños, reducidos, y se nota bastante. Y nosotros tenemos unos precios así, más precios baratos, precios económicos, pero que la gente que non están pola labor. Unha resposta moi parecida foi a que deu outro dos vendedores ambulantes. Solemos venir y mi familia también. Este año menos puestos hay, pero muy poca gente. Hasta para pasear ya no hay muy poca gente hoy últimamente. Y eso que bajemos los precios. No que bajemos los precios ni eso, es que ni compra, es que ya ni te miras. Para vender una prenda, te ves negro. A xente está en plan aforro, ¿no? Bastante, Sí, porque yo creo que con las fiestas, los Reyes, Santa Claus, Año Nuevo, yo creo que la gente está muy mal últimamente. Demasiado festas, demasiado gastos e poucos cartos no peto. Creo que lo has definido muy bien. No hay más. Pero bueno, gracias a Dios, pues lo poco que se hace pues para comer y no hay más. Tamén falamos con algún visitante que se achegou ata a feira de Chantada. Que tal a feira? A feira ben. A feira ben. Nós tamén, gracias a Dios. Pero non sei, panxoliñas desas non sei. Non quero que me cante unha panxoliña, quero que me diga, a ver, se lle parece que hai máis xente, menos xente que outros anos, na feira do día 5, que unha das máis grandes. Como tampouco veño así sempre, pero parece que hai menos que outros anos, non sei. E tiendas tamén, menos. Pareceme que non sei. Bueno, aproveitou estes postos para comprar os últimos agasallos de última hora? Pois sí, sempre deixamos para o último todo. Solemos ver cando estamos aquí no Pago. Bueno, e que lle pareceu esta feira do día 5? Pois dos anos que levo me parece a feira que menos afluencia ten no 5 de Reis. Me parece unha feira totalmente deserta.
A crise. Non sei se é a crise ou que a xente se amaña para quedar na casa ou se a fai cas cousas na casa. Son de Chantada, pero creo que é a primeira vez que veño nos últimos 3 anos ou algo así. Bueno, que che parece esta feira do día 5? Bueno, non sei, non teño con que comparar, pero, home, polo que me contan, creo que hai moita menos xente. Moita menos xente en comparación con outros anos. En comparación con outros anos, sí. Sí, sí. Bueno, mercaches algo? Eu non, o meu avó sí. Ai, sí? Non sei o que mercou, pero... Vamos a preguntar ao avó, a ver se nos contesta. A ver, mercou algo na feira? Algo sí. É unha boa ocasión para mercar eses agasallos de reis, non? Sí, pero ao fin e ao cabo, isto que hai non é cousa de moito mérito. Bueno, pero algo é. E vale a vida tamén, porque está un precio todo. E agora vimos de comer o pulpo. E que tal, estaba bon? Sí. Este é o meu neto, trouxémoslo que marcha agora que está estudiando lá en Islandia. E tiña que comer o pulpo antes de marchar, e hoxe podemos comer. Moi ben. E que lle pareceu esta feira do día 5? Máis grande, máis pequena que outros anos? Máis pequena. Notas a crisis, non? Sí, ben. A crisis ben, en todo. Hasta para pasear menos a xente. Nada, moi pouca xente. Non é a terceira parte dos outros anos. Xa oíron, tanto visitantes e veciños como vendedores ambulantes coincidiron en que a feira de Reis do 2012 en Chantada foi pequena. Parece que nin a xente quixo pasear nin mercar, pero e o pulpo venderíase como outros anos. E tres máis aparte, son 7, verdad? 7 racións. Gustalle o pulpo, que tal está? A mí gustame moito. E esta muller tamén. Son dos máis veteranos da feira esta familia. Que ven todos os días de feira e, por suposto, os días 5. Eso mesmo. Todos os días de feira aos días 5. E como viu a feira deste ano? Bueno, a feira eu non manteron do que pasa na feira. Pero paseou por o pobo, viu moita xente, pouca máis que outros anos, menos? Non, xa hai bastante, por aí. Algúnha feira é máis ruín que outra. É máis comparado con outras feiras, sabe? Claro. A veces máis movimento que a feira pasada ou que outras feiras, pero non é... Non é o de antes, non? Non é o de antes, non. Bueno, pois o pulpo ten unha pinta estupenda. A como se vende a ración? Non se vende moi caro para o precio que ten. Nós estamos traballando agora por pobres, a ver se así... Bueno, pois que todo vaya ben, gracias. Deste xeito deixamos a feira do día 5 de Reis en Chantada, unha das que din é a máis grande do ano, pero que no 2012 esperemos que veñan mellores.